Hai unha tradición que fala aquí que cando a xente viña a esta romería pois percibía unha serie de sensacións diferentes, non? Todas estas relacionadas sobre todo co nacemento dos pequenos, viñan aquí as mulleres e a veces sentían incluso os nenos dentro, non? Como batexaban. E por iso estes antifaces son para verse en ollos. Maldita da Buin. Síganme. Camiño esquecido que xa non vai a Ninfures. Un camiño calzado de pedra, insado de silvas, ensarilladas e de ortigas arnais. No remate, sópese todo e aínda hoxe o lugar está illado das xentes de ben.